Mellorar a empregabilidade e a inserción laboral da mocidade. Este é o obxectivo que persegue unha nova edición do programa Pisando Forte. 11 cursos e seminarios que ofertarán 424 prazas aos mozos de 16 a 35 anos interesados en coñecer novas ferramentas de acceso ao mundo do traballo. Deses cursos, 285 son da Escola de Igualdade. Son ademais pensados dende perfis, por unha banda perfis integradores, de procura activa de emprego e tamén con un cariz verde e sustentável. Por suposto, a igualdade de xénero, a promoción da igualdade, van a estar transversalmente presentes. O concelleiro de Xuventude, Alberto Ubiña, presentou hoxe esta programación, cuxo prazo de preinscripción comeza nesta mesma xornada e finaliza uns días antes do inicio de cada curso. O primeiro será o de lingua de signos e comezará o 20 deste mes de setembro. Creemos que é preciso construílo doutro xeito e vámoslo a facer tamén apoiados nestes cursos dun xeito pois ecoloxista, dun xeito feminista, por suposto, e tamén buscando o emprego digno. E estes cursos son a plasmación desa expectativa, deses anhelos de cambio e, por suposto, sempre mantendo o obxectivo de mellorar a empregabilidade e de mellorar a inserción laboral da nosa mocidade. A preinscripción e a información dos cursos poden obtela entre www.xuventude.pontevedra.gal ou de maneira presencial na oficina de Xuventude no primeiro andar da Casa da Luz. Hai unha gran variedade de cursos, todos eles de balde, que van dende sacar o carné de manipulador de alimentos, agroecoloxía, intelixencia emocional ou compostaxe.